O Pontap Store preséntase na súa sétima edición como máis necesario que nunca. A crise económica derivada do coronavirus supontou un desafío para emprendedores e novos proxectos. Vamos a facer o Pontap guardando a tradición e guardando os principios que sempre impulsaron este evento, que é axudar aos novos emprendedores, hoxe máis necesitado que nunca. Esta edición mantén a súa aposta polo fomento da igualdade empresarial. Trae como principal novidade un espazo de internacionalización sen perder de vista a necesidade de fomentar o emprendemento con visión social. Eu creo que é importante un momento ese espacio que abrimos o ano pasado de innovación social, emprendemento social e emprendimento senior vai a ter digamos, unha presencia moi importante, aparte de manter todos os espacios, como o espacio de igualdade, o espacio de videoxogos, o espacio de gaming, o espacio de formación. Tanto o Concello de Pontevedra como a Deputación patrocinan o Pontap Store. Dende o organismo provincial entenden que este tipo de accións son fundamentais para o desenvolvemento de iniciativas empresariais. Todos os anos é importante que se fagan iniciativas neste sentido, de promover o emprendimento, de activar determinadas iniciativas que impulsen e que acompañen a un sector empresarial emerxente, a novas ideas. Neste contexto actual se justifica moito máis, non? A sétima edición prevista para o vindeiro mes de setembro mantense como presencial. Con todo, a organización ten previsto un plan B en función da evolución da COVID-19. Esperemos, eu confío en que poda ser unha edición presencial, que non haxa ningún problema de aquí a setembro. Pedro sabe que dende o primeiro minuto dixen que o Pontap tiña que ser sí ou sí, aínda que teñamos un plan B por si acaso, pero estou segura que esta nova normalidade será sen ningún problema e poderá haber unha edición de Pontap presencial. Así que se todo vai ben, esta imaxe se volve a repetir en setembro na Praza de España de Pontevedra. O ano pasado a iniciativa contou con preto de medio cento de stands e 60 actividades.